Apostando polo comercio local, apostando por ese comercio de xente valiente, neste caso Mónica e Begoña, que son as responsables de MFB Fashion Boutique, dende hai prácticamente 6 meses. Agora yo pregunto, están aquí en Xeneral Pardiñas número 3, ofrecendo moda para ela e para el. E, por certo, teñen unha promoción de San Valentín que imos coñecer. Vamos. Xa estamos aquí dentro e xa están agardando por nós Mónica e Begoña, responsables deste establecemento de moda que temos en Santiago de Compostela. Hola as dúas, que Hola. tal? Hola, que tal? Bueno, 5 meses, tan só 5 meses de apertura e xa está en boca de case todo Santiago de Compostela que están abertos. Bueno, contádeme, como xurde esta idea? A ver. Bueno, pois eu traballaba noutro establecimiento en Lalín e ela era clienta miña e sempre me decía que, bueno, o seu soño era abrir unha tenda e se abría que me levaba con ela. E, bueno, empezamos a falar así da idea e, bueno, fomos dándolle forma e en setembro, pois, abrimos aquí o día 7. En setembro, o día 7, ou seja, clienta tal, tenda en Lalín e ao final xuntas. Sí, foi unha ilusión que sempre tuvemos e, bueno, pois surgeu e aquí estamos. Bueno, contádeme, hai apartado para elas e apartado para eles. Estamos na parte feminina, que é o que tedes? Pois temos marcas que, bueno, exclusivas que aquí en Santiago non hai, como marcas, bueno, Goa Goa, Fracomina, Le Cruel, e despois para chico temos Harper, Williot, Guess, temos así é unha tienda multimarca, pero, bueno, que aquí en Santiago estas marcas non as hai. Vale. E agora que estades vendo o vídeo e agora que estades escoitando a entrevista na radio, e se estades no vídeo, no Facebook, rapidamente, hai unha promoción por San Valentín. Entre toda esa xente que merca as súas cousas aquí. Temos que dicilo xa porque despois pasa o tempo. Sí, con cada compra o cada cliente cubrirá o seu ticket, metémolo ali nunha urna e o día de San Valentín ao pechar, ás 8:30 facemos en directo o sorteo. Ten un vale de 100 euros para gastar aquí. De 100 euros de compra. Mira, amosa algo, por exemplo, do que se poda topar aquí. Pois mira, como esta chaqueta de Hailey Preppy. Sí. Ahora ten un 60%. Que ten un 60% de descuento. Vale. Porque seguimos en rebaixas. Sí, en rebaixas. Descontos de hasta o 60%. O que vai quedando xa tallitas soltas. Esta gabardina tamén, que é de Hailey Preppy. Póñome por aquí, casi. E tamén ten un 60%. Toma xa. É moi original. Chulada. Moi chula. Vale. E outra máis, por exemplo, antes de ir para o apartado de homes. E temos este vestido tamén, de Hailey Preppy. Ángela, gusta, che? E tamén ten, pois, o 60%. Vale, pois así, moda, como podemos definir a moda que podemos encontrar aquí? Pois unha moda así, pois que ten algo diferente, pois como por exemplo a chaqueta que leva Mónica, que é de Le Cruel, da colección de primavera, que ten sempre pois algún detalle distinto, diferenciador, algo que non se vexa habitualmente, pero tamén temos cousas básicas, que como esta cazadora, cousas máis normaliñas, pero bueno, a xente aquí o que nos pide algo distinto, sí, que máis exclusividade, algo diferente. Pois mira, imos para o apartado de homes, veña. Seguimos, estamos na parte de home de MFB Boutique aquí en Santiago de Compostela. E que temos de home? Tamén multimarca e a mesma filosofía que en elas. Igual, as marcas que temos para chico, pois é Harper, Williot, Guess. E agora, bueno, pois esta é a parte de home, ensiñamos algo que nos queda, bueno, de rebaixas. Isto sería unha sudadera de Williot, que ten o 30% de desconto. Esta chaqueta, que tamén é de Williot, tamén ten o 30% de desconto. Temos polos. Vale. Así co logo de Williot. Bueno, xa vedes, a xente está vendo camisas, xerseis, sudaderas, co último das rebaixas, vamos. Sí, xa queda moi pouquiño. Para aquí, entra en plano, xa queda o último do último. A verdad que a colección de home gustou moito, a xente está esperando pola nova colección. Bueno, se queredes ver algo do novo, temos, por exemplo, Guess, que tamén xa hai cousiñas novas, sí, imos ter a marca Police en roupa, tamén como exclusiva aquí en Santiago, bueno, a verdade Harper, por exemplo, que é unha marca que se vende super ben, quedan moi pouquiñas cousas, queda esta cazadora bicolor, tamén o polo, como que enseñaba antes Mónica, pero este de Harper. Espero que mentras estén vendo o vídeo xa a xente este saindo da casa para chegarse ata aquí. Onde está situado este establecemento? Pois estamos en Xeneral Pardiñas, número 3, no baixo 5, bueno, aquí en Santiago de Compostela. Bueno, temos tamén a páxina web, por a xente nos quere mercar na páxina web. Bueno, podenos seguir no TikTok, en Instagram, Facebook,
En todas las redes. En todas as redes, estamos aí metidas en todo. Bueno, Entón, pois entre todas as compras, ata o 14 de febreiro, ata o Día de San Valentín, aproveitando esta xornada, temos que vir a apostar polo comercio local, que sempre o decimos en Radio Líder Santiago, apostar polo comercio local, apostando por este multimarca, vemos a xente por aquí botando unha ollada, entre todas aquelas compras, entrando nun sorteo, cuidado, un vale de compra de 100 euros, que está fantásticamente ben. Contentas, satisfeitas nestes? Sí. Aínda non medio ano, sí. Sí, bueno, a ver, xa temos aquí, como decimos, nosos veciños da rúa que xa están fieis a nós e despois, bueno, temos moita xente de fora que nos merca e, bueno, moi contentas coa andadura esta. A mesma sensación, ¿no? Sí, Contentas. sí, de momento sí, moi Pues contentas. así me gusta. Apostando polo comercio local, MFB, esta boutique de moda que está en Santiago de Compostela e que ten este detallazo cos seus clientes ata o 14 de febreiro, Día de San Valentín, e se vale de 100 euros. Aquí nos quedamos partillando.